O BNG aproveitou a celebración do Día da Patroa dos Mariñeiros para reivindicar unha defensa efectiva do sector do mar. Aludiu á necesidade de desbotar proxectos como o de Altri, que pon en risco a conservación do principal medio de vida de Galicia, e promover políticas de rexeneración das rías. E para que siga sendo presente e futuro o noso mar, o que necesita é que coidemos este ecosistema e que deixemos atrás proxectos megacontaminantes que poñen en risco o futuro do noso mar. Proxectos como esa macrocelulosa que quere instalar Altri no noso país coa complicidade do Partido Popular e que suporía poñer en risco miles de postos de traballo precisamente nesta ría de Arousa, e nós o que creemos é que hai que cuidar o mar. Polo tanto, iso é o que necesita o mar neste momento. O que se necesita son políticas de rexeneración das nosas rías, políticas que cuiden esa actividade económica e que nos permitan seguir sendo esa nación mariñeira que somos e esa nación mariñeira que representa unha base fundamental para poder construir o futuro. Durante a súa intervención, Ana Pontón referiuse tamén ao modelo de financiamento autonómico, exixindo ao presidente da Xunta que reclame unha negociación bilateral para acadar un sistema propio para Galicia. Rueda ten que reclamar unha negociación bilateral para que Galiza teña un sistema propio de financiamento que nos permita ter a chave dos nosos cartos, que nos permita recadar cada ano todos os recursos que se xeneran na nosa economía e utilizar esos recursos para mellorar a sanidade, a educación ou a atención á dependencia. O que é lamentable é que teñamos a un presidente da Xunta que cada vez que ten que escoller entre Galiza ou o Partido Popular, escolle o Partido Popular. Critican ademais os nacionalistas a oposición do goberno da Xunta á quita de débeda que posibilitaría un aforro de 4.000 millóns de euros para atender as necesidades dos galegos.